Bueno, pois xa estamos. Moitísimas gracias, María e Melisa, por estar aquí. Bueno, acabamos de coñecer os resultados desta nova edición do Atlas Galego da Empresa Comprometida. Para ir rápido, unha pregunta primeiro que te lanza a ti, María. Neste momento, xeopolítico no que se nos está dando a volta a todo, vimos que en todos estes anos de Atlas foron mellorando os resultados das empresas, o seu compromiso coa responsabilidade social corporativa e máis alá, pero te pregunto, crees que pode haber un cambio, quero dicir que isto se estanque debido a que, bueno, está cambiando o foco tamén nun momento como o actual? E tamén te quería preguntar que deben facer as institucións públicas para acompañar as empresas para que non se movan deste camiño que se comezou. Bueno, bo día, moi agradecida por estar aquí compartindo este momento. A ver, na miña opinión, son moi pouca amiga de patrocinios, non de vaticinios e de afirmacións categóricas, non? Pero eu penso que non é tanto que cambie o discurso, que cambie a actitude nun momento como de agora, senón que probablemente o que pode cambiar é o orde de prioridades. É dicir, a ninguén se lle escapa que cando hai unha etapa así moi móvil, moi convulsa, con moita inestabilidade, pois as empresas, como non pode ser de outro xeito, pois soen focalizar pois nos custos, no suministro, na enerxía, en manterse a frote, que todas estas inestabilidades lles impacten, non, o menos posible. E, polo tanto, pois, se hai algún risco é considerar todos estes criterios como algo de luxo case, non? Que pase de ser pois unha prioridade estratégica a unha prioridade condicionada. Este para min o risco que existe. Que é o que poden facer as institucións? Pois evidentemente acompañar, non? Acompañar, pero non como moitas veces pensamos, non con un checklist ou con estar revisando se cumple, se non se cumple, o que hai que facer ou non, as leis, as normas, non. É máis ben o camiño contrario, non é o pau, é a cenoria, non? E o Atlas apunta moi ben, é dicir, no momento en que sexamos conscientes de que todo isto que ten que ver coa sustentabilidade pois non é simplemente algo de obrigado cumprimento, senón que realmente repercute no que a competitividade, no que a forma de actuar e de interactuar a empresa, de estar na contorna, de estar coas persoas, de tratar as persoas que traballan con elas. Todo isto son factores, son vectores de competitividade, e no momento que sexamos capaces, que sexamos quen de transmitir iso, pois teremos moito avanzado, non? E para min ese, sen dúbida, o papel das institucións, acompañar nese percorrido e seguir insistindo e persistindo que isto é pois unha marca país, como vos transmitiades, non? Moitas gracias. Agora quero facer unha pregunta xa case práctica a Melisa como directora de RSC de Gadis Retail. Canto esforzo, non me refiro únicamente a investimento económico, supón para unha gran empresa como a vosa avanzar na implantación de criterios máis amplos de sostenibilidade e responsabilidade social? E, por outro lado, tamén vos quería preguntar no caso dun grupo que eminentemente traballa en Galicia, tamén no conxunto de España, pero eminentemente en Galicia, pero como está notando ou como impactan ou non pois estos vaivenes que temos, pois sobre todo dende o pasado febreiro. Bueno, pues bo día, gracias por la invitación. En Gadisa Retail entendemos la sostenibilidad como una forma de hacer empresa y la entendemos en un sentido amplio, en el sentido de sostenibilidad económica, social y medioambiental. Esa forma de hacer empresa pues, está ligada a nuestra identidad. Somos una empresa 100% gallega que toma las decisiones en Galicia, que invierte en Galicia y que quiere seguir creciendo en Galicia. Por eso, pues hace años, antes de que existiera una obligación, pues nos preocupamos y nos ocupamos por el entorno. Solo en el ámbito de la responsabilidad social, en el año 2025, impulsamos más de 2.400 iniciativas solidarias, deportivas y culturales. Y eso, pues sí, requiere una organización, una coordinación, un criterio y mucho esfuerzo. Pero bueno, ahí estamos. Y con respecto a la segunda pregunta, a ver, aunque nuestra actividad se desarrolla principalmente en Galicia, me refiero a la distribución alimentaria, claro que nos afecta, ¿no? El aumento de precio de los combustibles repercute directamente en los costes logísticos. Pero bueno, quizás es un momento para poner en valor lo que somos, y es que somos una empresa pegada al territorio, que tenemos una red amplia de proveedores locales, con relaciones a largo plazo con ellos y estables,
Y entonces, bueno, eso, la incertidumbre, digamos, en el medio de esta incertidumbre, no te salva, pero sí que te da mayor capacidad de respuesta que si dependiéramos de proveedores extranjeros, ¿no? Muchísimas gracias. Outra pregunta que vos quería facer, estamos nesta mesa de diálogo, nestas sillas, tres mulleres, algo que non, é verdad, sigue sen ser habitual, sobre todo tamén no mundo da empresa ou incluso nos actos públicos. Vai cambiando. O que nos din os resultados que nos achegaron Marcelino e Fernando é que efectivamente a empresa galega é unha empresa maioritariamente feminina, con traballo feminino, con man de obra feminina, que hai xa moitas políticas implementadas para facilitar a conciliación da vida laboral, da vida familiar e a vida laboral, para evitar discriminacións, pero, sen embargo, que as mulleres seguimos estando lonxe das direccións. Entón, como se come isto, non? Con esta dualidade que temos, e se isto ten un arranxo ou non, que pensades? A ver, eu teño que dicir que cando me comentaste que íamos tocar este tema, o primeiro que dixen foi, que pereza, por Deus. Ollo, non pereza, porque evidentemente a mí nunca me dá pereza, ao contrario, falar de igualdade de oportunidades e moitísimo menos de dereitos, de trayectorias profesionais das mulleres. Pereza me dá, preguiza, mellor dito, que o que vou dicir agora mesmo podría dicir o ano pasado, hai 4, hai 5, hai 7 probablemente, seguramente o ano que ven, se despois desta entrada triunfal volvo a estar aquí, pois volveré a dicir o mesmo. É dicir, primeiro, penso que temos que recoñecer avanzado, que isto sempre é positivo, non? E aí están os datos, efectivamente, imos avanzando, e isto sempre é de celebrar. Segundo, o que está pasando aquí, efectivamente, é a excepción, non é a regla, non? É unha contradicción, o que estás... Para min non é unha contradicción, é unha secuencia incompleta. É dicir, esta foto é habitual, é o normal, que pasa? Que avanzamos moito en políticas, avanzamos moito en medidas, avanzamos moitísimo en formalización, quizáis demasiado, o mellor ese parte do problema, pero non, nin as políticas, nin os procedementos, nin os regulamentos sirven para transformar as culturas organizativas. E de eso é do que temos que falar, é dicir, aprobar medidas é moitísimo máis fácil e rápido que transformar carreiras, que transformar criterios de promoción, que as trayectorias profesionais, é moitísimo máis lento. Por lo tanto, por eso falo dunha secuencia incompleta e, insisto, até certo punto habitual, é dicir, primeiro se institucionaliza, se a cousa vai ben, pois despois se cambia a cultura, e se a cousa vai ben, pois despois se cambia o comportamento. É dicir, avanzamos moito en igualdade declarada, en igualdade formal, menos en reparto de liderado. Que pasa? Ti mesmo acabas de dicir. Non, é que temos moitas políticas de conciliación, claro, pero que as políticas de conciliación serven para compatibilizar a desigualdade, punto. É dicir, está moi ben, repartimos, conciliamos, compatibilizamos a desigualdade, pero non van onde teñen que ir, a promoción, o liderado, a formación, a transformación. Falamos moitas veces estes extremos, non, do chan pegañento, o teito de cristal. Para min o colo de botella non está aí, está no medio, que é onde se configuran esas trayectorias. Dito de outro xeito, podemos tener empresas, organizacións perfectamente conciliadas e con todas as prácticas do mundo, onde se siguen primando e premiando trayectorias tradicionalmente asociadas coa masculinización, a disponibilidade, a mobilidade, todas estas cousas que xa sabemos, non? Entón, insisto, primeiro, celebremos o avanzado, porque é digno de mención. Segundo, hai que ir máis á cultura que aos procedementos. Estamos xestionando a igualdade ou a desigualdade con burocracia, e non se xestiona así, se xestiona, na miña opinión, con cultura e con principios organizativos. Melisa. Bueno, pues yo creo que la verdad es que todavía queda mucho recorrido, pero también es cierto que muchas veces cuando hablamos de liderazgo femenino solo ponemos el foco, ¿no?, en los órganos máximos de dirección, y a lo mejor eso no representa la realidad total en mi sector, que es el sector de la distribución. Porque la dirección de tienda y muchos mandos intermedios son puestos de enorme responsabilidad, aunque no lo parezca. Y actualmente, pues, más del 53% de esos puestos están ocupados por mujeres. Entonces, por tanto,
Claramente hay que seguir avanzando, sobre todo pues, en los niveles más altos de decisión, pero creo que también es justo visibilizar que en el sector de la alimentación el liderazgo femenino es una realidad. Bueno, pues moitísimas gracias por estar aquí.